Bos días, lectoras e lectores de Atlántico Diario. Hoxe temos connosco a Francisco Castro. Moitas gracias por vir. Un placer. Está connosco porque toca hoxe na Sala Vitruvia presentando o seu novo disco, do que imos falar agora, ás 8:30. 8:30. Así que estades todos invitados, verdad? Efectivamente. Bueno, Francisco, presentas novo disco, disco en galego, con cancións de amor, cancións de revolución. Por que esa división amor e revolución? Que nos traes? Bueno, escoitaba onte na radio, nunha radio comercial, alguén dicía que o 99% das cancións de éxito son de amor, non? Entón, ese non é o motivo, pero sí porque é unha das grandes pulsións do ser humano, non? Eu criei-me na infancia vendo coa miña nai, coas miñas tías, los ricos tamén lloran, non? Entón, aquel culebrón, o que nos viña a decir é que ao final un xa pode ter moitos cartos que ao final se o amor non funciona, pois que un non é feliz. Entón, o amor é moi importante. E logo o tema da revolución, porque eu creo que os que temos a sorte, como eu teño agora a sorte de estar aquí neste xornal que quero tanto, no que colaborei tantísimos anos como Atlántico Diario, de falar en público, de chegar a moita xente, temos unha certa obriga, eu creo niso, de poñer a nosa arte ao servizo da mellora da sociedade, ben se sea propoñendo cousas ou denunciando o que non nos gusta. Profundizando no disco, como afrontas a tarefa de composición, pero logo tamén a tarefa de selección, de escoller que é o que vai o disco, que é o que non vai. Que criterios segues para esa composición? Pois mira, a primeira parte é doada de responder, a segunda non tanto. Para min non hai unha gran diferencia entre escribir unha novela e escribir unha canción. Só que para a novela, pois necesitas o mellor ás veces un ano de traballo e as cancións, pois o mellor resulta que media hora tes o esquema básico e tes máis ou menos a letra, non? Para min son como dúas caras do mesmo. De feito, cando hai case 3 anos decidín saltar a música, moita xente dixíame, como saltas a literatura a música? Dixen, para min con total naturalidade, porque é o traballo dun creador que ás veces expresase en forma de libro, ás veces expresase a través dunha canción, non? Máis complicado é desbotar cancións, porque claro, nun disco non vas meter 50 cancións, non? Bueno, se Sandes Calamaro, pois faz un disco triple, non? Pero eu non estou nese nivel. O criterio o marca un pouco o escenario, é dicir, todas as cancións que forman parte deste segundo tema, deste segundo disco, todas son cancións que eu xa fixen en directo. A diferencia da literatura, que tarda moito en producirse o feedback, non? Porque ti escribes o libro logo é mes e pico de produción, ata que por fin sae, a xente empeza a dicirche algo 5 meses despois de que o remataches, non? A música é moi inmediata. Claro, entón, compós unha canción e o mellor tes un bolo 4 días despois e dis, vouna soltar aquí a ver que pasa, non? Unha canción sabes moi rápido se empata ou non coa xente. Testa xa na propia faciana, non? Claro, público. Pódelo testar, non? Na literatura é máis complexo, todos temos un lector cero, un par de xente a quen lle pasamos os nosos libros unha vez rematados, pero coa música é como moi inmediato, non? Non tes que esperar nin sequera ver se aplauden ou non. O minuto de canción, véndolle as caras a xente, xa sabes se conectaches ou non. Que te gusta desa conexión? Que é o que ti persigues de verdade agora? Non sei se tanto é a emoción, despertar ilusión, que se levanten e berren, que se queden reflexionando, porque hai moitas posibles reaccións do público. Obviamente, sí. A creación, sexa na música, sexa na literatura, na pintura, é un exercicio de comunicación. Eu sempre digo que escribir ou escribir cancións é un eu do creador que busca outros eus e a quen lle tes algo que contar, non? Dentro de 50, 60 ou 70 anos, cando eu decida marchar para outro barrio, pois os libros quedan, non? E se hai alguén que se emociona, se hai alguén que sinte algo, ou escoitando unha canción sinte algo, eu estarei morto, pero estarei comunicándome, non? Entón, basicamente, o que busco é iso. Cando faz unha canción de revolución, unha canción na que falas do tolo de pelo alaranxado que está nos Estados Unidos facendo deste mundo cada día un lugar peor, e notas que a xente empatiza contigo e que entende a túa reflexión, pois estás conseguindo o que eu busco cando estou na creación, que é a comunicación, única e exclusivamente. Se logo, ademais, no caso da música, gozan do ritmo, dan palmas, ou como me pasou outro día, toquei o domingo en Madrid,
que iba mentalizado, que iba a tocar para 10 persoas, e toquei para moitísima xente, e ves que che piden outra e ti queres marchar, bueno, en realidad non queres marchar, pero faz como que te queres marchar do escenario, porque se acabaches, escoitas outra, e faz un bis, e faz outro bis, e faz outro, e xa non faz máis porque non tens máis repertorio. Claro, eso tamén é algo magnífico. Falas de tocar en Madrid, é moi interesante por un tema que ia a tocar. Traballas moito co galego, coa lingua principal na que te expresas. Cando saes fora de Galicia, que conexión tamén sites co público? Penso que sí que hai público que... Sen dúbida. Aparte de que hai un mundo un pouco complicado agora no tema das linguas, que hai moitos enfrentamentos, pero tamén hai un público que empatiza. Sí, sen dúbida. A ver, levamos escutando música en inglés toda a vida, non? E agora, máis ou menos en España, comeza a haber un certo nivel de competencia lingüística en inglés, non? Pero durante décadas, pensa nos anos 60, nos anos 70, nos anos 60 a xente escoitaba os Beatles, non tiñan nin idea do que estaban dicindo, e conseguían sentir esa emoción revolucionaria que tiña o rock and roll nas súas orixes, non? A lingua é un vehículo para transmitir unha emoción, e eu, bueno, de momento solo dei un concerto fora, non? Pero sí que salín moito como escritor, recitei en moitos lugares, incluído en Nova York, en galego, e hai algo na música da lingua, hai algo na dicción da lingua que fai que a xente empatice, non? Entón, sempre notei unha recepción ao 100%. Moito ben. Falabas que para ti escribir música é como escribir libros. Tamén ves de presentar, bueno, xa hai uns meses, La oración del mal, que é o último libro, penso que sí, tes publicado. de momento, sí. Que tal foi a experiencia ahora que xa pasou un tempo desa acollida do parte dos lectores? Pois a verdade é que moi ben, porque La oración del mal é a segunda aventura do mesmo grupo de investigadores da Comisaría de Vigo, que está aquí ao lado, de onde estamos nos falando, non? E xa estou traballando na terceira aventura que verá luz en novembro, tamén en Roca Editorial. Estou, bueno, moi contento e moi sorprendido positivamente da reacción da xente, non? Porque descubrín que a xente gustalle moito ver como medran os personaxes, non? Porque é o mesmo trío investigador, eses dous, un inspector, un subinspector e unha subinspectora, que aquí medran moito no personal, é dicir, ademais de intentar aclarar un asasinato, bueno, vai haber varios asasinatos, pero todo arranca dun asasinato nun monasterio en Teis, ao mesmo tempo, eles vitalmente lles pasaron cousas, non son os mesmos, e na terceira aventura aínda medran máis, non? Entón, é maravilloso ver como tanta xente case os empeza a tratar como a familia, non? Outro día unha lectora moi nova dicíame que o seu favorito era o subinspector Porteiro, dicía que é un buenazo, que eu vexo como se fora un tío da miña familia, digo, pues, estupendo, non? Ao final, conseguir eso é moi bonito. Está moi ben. En esta nova entrega, dicíamos que pode chegar ás librerías en novembro. Sí, a terceira chegará en novembro, efectivamente. Moi ben, pois estaremos atentos para lelo. Penso que hai que volver a invitar a xente a que acuda hoxe a Vitruvia. Eso espero, sí. Hoxe ás 8:30 do Serán, no Café Vitruvia, que é unha fermosura de lugar, só por iso se paga a pena ir, vede o resumo do Celta Estrela Vermella, os goles, o máis importante, porque con todo o cariño partidos do Celta hai moitos, e forza Celta que gane, por suposto, pero Concerto de Francisco Castro. só hai un de momento en Vigo. E aparte, non é o mesmo que escoitar o disco ou ver un videoclip, non? É dicir, a maxia do directo é algo difícil de transmitir se non estás ali para velo. Eso é verdade. Francisco Castro, moitísimas gracias por estar connosco en Atlántico. Un placer e, insisto, un xornal que amo moito porque estiven aquí 14 anos. Moitísimas gracias. A vos.